Coa finalidade de concentrar toda a súa actividade en Carballo, onde se sitúa o seu centro principal de operacións, o grupo Conserveiro Calvo vén de anunciar o peche da súa planta de Esteiro. A conserveira xustificou a súa decisión na perda de competitividade e capacidade que sufriran estas instalacións nos últimos anos. Na actualidade, na planta de Esteiro desenvolvíanse case de forma exclusiva a limpeza de peixe para a súa posterior elaboración en Carballo, unha vez que o grupo decidira eliminar hai varios anos do seu catálogo varios produtos cuxa produción se realizaba de xeito case exclusivo nestas instalacións. A pesar de que a nova xa se viña contemplando dende hai tempo e a propia dirección da firma xa viña negociando as condicións co comité de empresa, o anuncio causou unha gran preocupación na zona, xa que directa ou indirectamente da súa actividade dependen numerosas familias do municipio. Aínda así, a empresa comprometeuse a manter os aproximadamente 100 postos de traballo actuais, sumando fixos eventuais, ofrecéndolle a posibilidade aos seus operarios a poder continuar coa súa actividade na capital da comarca de Bergantiños, así como axudas para os seus desprazamentos. O que está por ver é se moitos deles acabarán por aceptar a proposta, xa que por cuestións persoais ou familiares a verían como inasumible, a máis de 60 km de distancia e a máis tamén dunha hora de percorrido.